No mundo, atravesamos o Atlántico e sobrevoamos a impresionante cordilleira dos Andes para chegar a Santiago de Chile, unha cidade que, a pesar da distancia, ten un marcado carácter europeo. Está conformada por moitos barrios, cada un coa súa personalidade, e por moitas zonas verdes, entre as que se encontran os cerros, auténticos miradoiros naturais sobre a cidade. E ata aquí, últimamente, están chegando unha chea de galegos. Imos coñecelos. Benvidos a Santiago de Chile. Adiós, Santiago, querido, sí, ay, ay, ay. Adiós, calle San Pablo, con Matutata. Donde toma la guaina, en Tamahuana, sí, ay, ay, ay. Esto es Santiago, enorme, muy grande. Ten casi 8 millóns de habitantes. Bueno, estes carteles están tamén por toda a zona costeira. De feito, hai rutas por toda a cidade que te mostran o camiño que tens que seguir en caso de amenaza de tsunami. Increíblemente, nada visto se moveu no terremoto de 2010. Estabas aquí, claro. Estaba acá, aquí. E que pasou? Esta lámpara empezou a moverse primero lentamente e de repente a cousa empezou a moverse moitísimo máis e esta casa cruxía. Estou no outro Chile, que creo que é o que máis me gusta. Estou en clases de batería co gran Felipe Hinojosa. Hola, Felipe. Mucho gusto. Bueno, pues ata aquí chegou Pedro de Valdivia. Fixouse no valle e quiso fundar a cidade de Santiago. Óscar traballaba para un xornal de Madrid ata que un ere levou por diante parte do cadro de persoal. Decidiu probar sorte en Santiago de Chile e agora está contento traballando nos servizos informativos da Televisión Nacional. Bos días, Óscar. Que tal? Benvidos a Santiago. Son Óscar García de Da Coruña. Levo aquí en Santiago 8 meses e son xornalista. Si te llevas aquí, en la casa de Pablo Neruda en Santiago, chamase a Chascona, es un das tres que tivo aquí en Chile, ten otras dos en Valparaíso, en la costa. Todas tenían nombre de mujer, porque dis que eran a sus amantes, se puso los nombres. Bueno, es muy significativo porque es un lugar que está situado en el barrio de Bellavista, o pedo cerro de una montaña, donde podremos ver todas las vistas de Santiago. Bueno, fixemos unha primeira parada aquí no Cerro de San Cristóbal, que é o punto máis alto da cidade, e como podes ver, vese case entera, ¿no? Esto é Santiago, enorme, moi grande, ten casi 8 millóns de habitantes, é inmensa, de norte a sur casi son 80 kilómetros, pois é casi entre Coruña e Santiago, todo unha cidade, ¿no? É tremendamente grande. E ti como ves aquí? Como viñen? Pois, bueno, cheguei aquí en Santiago fai 8 meses, buscando traballo, coa miña moza. A verdad que non tardamos moito en atopar oportunidades, porque aquí se move moito diñeiro, moito traballo. Non pillaches nada pues, de terremoto, temblor, que aquí é moi habitual? O primeiro día que chegamos a Santiago, nada máis chegar, vivimos o primeiro, foi de 6 con algo, nos pillou na cama, despertámonos, foi un minuto tremando toda a habitación, e cando nos dimos conta de que tiñamos que irnos, pois parou. Estábamos tan cansados que volvimos a dormir. Entraches con bopé? Entrei con bopé. Bueno, estamos xa chegando á parte máis alta. A vista espectacular da capa de merda, con perdón, que ten Santiago, ¿no? Chámase o smog, está case sempre presente, porque Santiago está nunha cunca entre as montañas. Só cando chove,
levase toda a contaminación, pódense ver as montañas. Óscar, ti onde vives? Bueno, pois eu vivo no centro, máis ou menos aquí abaixo, preto do río. Bueno, desde aí movo moito mellor en bicicleta, vou ao meu traballo, que queda tamén preto do río. Onde traballa? Eu traballo en TVN, a Televisión Nacional de Chile. Que faz? Bueno, son periodista, son xornalista, traballo en deportes, e voto tamén unha man en temas internacionais e de España. Como estamos en crise, hai que... Les encanta que un español axude a falar deso. E aí están os Andes, a cordilleira, que o máis característico de Chile, é a cordilleira máis grande do planeta. Santiago de Chile, como di a canción, se desperta entre montañas. Chegamos en verán, entonces non están nevadas, non? Pero normalmente todo o ano teñen neve. Cando ves en avión, chegas a Santiago, pasar polos Andes é unha experiencia única, é un paisaxe increíble, desde logo unha experiencia que non te podes perder cando ves a Chile, non? Hai que estar desperto no avión para poder admirar a inmensidade destas montañas. Ese edificio que? Pois iso é o Costanera Center, este é o rañaceos máis grande de toda Latinoamérica. Todavía está por acabar, levan como 2 anos facendo, pero te dará un mirado lá arriba e será impresionante seguramente as vistas que teña desde aí en riba. Estamos no barrio de Lastarria. Aquí en Santiago é moi típico que cada barrio ten a súa identidade, hai moitas comunas diferentes. Eu creo que este barrio é moi europeo, ten moitos postos con antigüedades, ropa de moda, museos. A verdad que é un bo sitio para ver, para tomar algo e para coñecer tamén un pouco o que é o centro de Santiago. É moi caro Santiago? Sí que é caro, non é barato, polo menos en canto a comer fora, facer a compra normal, unha cesta da compra do supermercado, é parecida a España, quizás incluso un pouco máis cara, non é máis barato que España. Este é o Parque Forestal, a verdad que é unha cousa boa que ten Santiago é que cada comuna ten a súa zona verde, o seu parque. Se vedes tamén algo que é moi típico de Santiago é que hai moitos cans na rúa, abandonados. Pois diversas ONGs intentan resguardalos, protexelos do frío, ponlles estas casetas para que pasen aquí durante o inverno, vivan, tamén intentan controlar a población. Estímase que hai 8.000 cans na rúa vivendo por Santiago, e a verdad que son moi inteligentes. Eles miran o semáforo e esperan a cruzar ata que estén verde, eh? Increíble. E iso que é? Pois iso é o Museo de Bellas Artes de Santiago, un dos edificios máis antigos da cidade, a Pena ou a Magua, e que só ten 200 anos de historia, que comparado coa nosa historia, pois é moi pequena, non? O pouco que teñe, pois está aquí, para ver. E onde imos agora? Pois imos a visitar o bar de Clinic, que é un bar moi famoso, moi coñecido aquí en Santiago, moi especial. Pois The Clinic é un bar, sobre todo, de sátira política. A verdade é que os chilenos, para min, non teñen moita ironía, non teñen a nosa retranca, pero o que sí que teñen é unha capacidade asombrosa de rirse deles mesmos. Por exemplo, aquí, como veredes agora mesmo, o presidente de Chile, Sebastián Piñeira, este é o seu irmá, que é como un pocholo da vida, é moi bonito porque sí que son capaces de rirse da súa historia, do que fan mal... Esta é unha das salas do Clinic máis representativas, como podes ver, Pinochet está moi presente. A verdade é que The Clinic para min representa un pouco o que é a liberdade de expresión, non? O que despois de tantos anos de ditadura, de non poder decir o que se pensa, pois aquí está Pinochet, o que lle din os chilenos, non? Como podes ver, tamén está moi presente a figura de Baltasar Garzón, está nos altares porque levou os tribunais a Pinochet. A clínica onde estivo Pinochet ingresado cando estaba en Londres se chamaba así, The Clinic, e foi ali cando Garzón intentou pois levarlo xunto aos tribunais. Buenas tardes. Un terremoto, por favor. Ya, ¿qué pediches? Pedí un terremoto. Muchas gracias. Gracias.
Bueno, como podes ver aquí, o terremoto está moi presente en toda a cultura. De feito, non só hai o terremoto, tamén existe a réplica, o maremoto e o tsunami, que é importante. Veredes, é unha bebida moi doce, porque é a base de viño, pero sobre todo a clave é o xeado de piña que leva, que vais a derretindo. Ademais de estar moi fresco, é moi doce e moi saboroso. Botas algo de menos, Dara? Boto moito de menos conducir. Aquí, sí, ainda que teño bicicleta, a min gustaba moito conducir. Aquí todavía non podo, non teño coche. Esa liberdade de ir, viaxear, moverte, porque aquí non hai outra forma case de moverse que non é de cidade en cidade en coche. Así que, sí que esas son as cousas que boto máis de menos. Aquí traballas? Sí, aquí traballo. A verdade é que estou en TVN, a televisión máis grande de Chile, e foi a televisión estatal durante moitos anos, agora é unha máis, pero segue sendo a que máis xente ve, a que máis historia ten. Tive moita sorte porque aquí todavía funciona aquilo de mandar un currículum e que te respondan e facer entrevistas, todavía funciona. Bueno, pa canto tes aquí en Chile? Eu nunca digo un tempo. De momento vou estar aquí a ver se me va ben, porque volver. Lógicamente quero volver, pero cando as cosas estén mellor que lo que están agora. Bueno, pois que teña moita sorte. No, moitas gracias. Espero que viñades outra ocasión a vernos e que teña máis tempo. Así que nada, moitas gracias e saúdos á familia. Chao. Chao, Mico, chao. Antonio Mouriño é o único de 11 irmáns dunha familia de tradición mariñeira que marchou de Marín para gañar a vida co que máis lle gustaba. Estudou baile clásico no conservatorio e co tempo acabou en Santiago de Chile dando clases de flamenco. Antonio, bon día. Hola, galegos, benvidos a Santiago de Chile. Son Antonio Mouriño, de Marín, provincia de Pontevedra. Levo aquí 4 anos, son maestro, bailarín de flamenco, ballet clásico. Estamos na estación Mapocho. Esta era unha estación que nos anos 30 e 20 era unha das estacións máis importantes do mundo. Por aquí pasaban e chegaba xente de toda Europa. E ti que pasa aquí en Chile? Eu dou clases de flamenco, sobre todo flamenco. E por que viñetes a este país? Porque tiña ganas de viaxar, conocer outro mundo, e sobre todo polo idioma, porque eu son malísimo para os idiomas. Entonces conocí a París e tal, pero me apetecía vir a outro lado do mundo, un pouco como emigrante, como os galegos. E cheguei acá. Entón os trens chegaban ata aquí? Os trens chegaban hasta acá. E agora é un palacio de convencións totalmente aberto. Increíble. Sí, é super lindo. Isto foi construído por un chileno que foi alumno de Eiffel, que tamén construiu outros edificios importantes en Santiago de Chile, que o Palacio de Bellas Artes e a Biblioteca Nacional. A mí me parece estes tres edificios do moi europeos, moi francés, sobre todo esta estructura, e a mí encanta este lugar. Eu veño moito a pasear acá. Isto se chama a Plaza da Paz, porque nos vimos desde Avenida da Paz. Isto pertenece á Comuna de Recoleta. Esta é unha plaza super importante porque fanse eventos culturais. Agora vamos a entrar no cementerio Xeral, que é espectacularmente bonito. Vaya mausoleos, Sí, verdad? Todos son increíbles, hai de diferentes arquitecturas. Mira, si tú miras para lá, continúa, son moitísimas hectáreas. Casi todos os mausoleos, moitos deles, teñen apellido vasco. Porque cando chegaron os vascos acá, era xente que fuxo fortuna ou traía fortuna, non o sei exactamente. Eu teño de feito moitas alumnas con eses apellidos vascos. Bueno, pois aquí vos presento a tumba de Salvador Allende, un dos presidentes de Santiago de Chile dos últimos tempos. Bueno, non está solo, está enterrado a muller, creo que un neto. Como podedes ver, non é unha estructura moi luxosa, é bastante sobria, como era él. Bueno, pois aquí está enterrado. A xente fala moito del. Notas que fala de... Sí, de feito, cando é o cumpleanos, a xente trae de flores. Pero tamén cando se celebra... Bueno, celebrase, non sei se é a palabra correcta, pero cando ven chega, digamos, cando el morreu, durante o golpe de Estado, tamén veñen aquí e te traen flores. La tierra lo está esperando con su corazón abierto, por eso que el angelito parece que está despierto.
Cuando se muere la carne, el alma busca su centro en el brillo de una rosa o de un pececito nuevo. Ahora estamos en el barrio alto de Santiago, a como a media hora do centro, moi cerca da cordillera, ademais, e chegamos ao meu traballo. E 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bien, 5 minutos de descanso, chiquillas. Bueno, este é o teu traballo, entón. Bueno, este é o meu traballo. Estas son algunhas das miñas alumnas, non todas, pero son, estas son un nivel alto. Chamamos llenos. E por que as clases de flamenco? Dou clases de flamenco porque, bueno, eu son sobre todo maestro de ballet clásico, pero empecé a estudiar flamenco e aquí, por ser español, supoño, todo o mundo me pide flamenco. Bienvenidos galegos no mundo, bienvenidos a Chile y bienvenidos al Mercado Central. Bienvenidos. Canta xente. Sí, moitísimo. Esta é unha zona moi turística. De feito, está chea de restaurantes, pero nos vamos a ir onde está verdadeiramente interesante deste mercado, que é o peixe. Pois aquí encontramos reineta, este colorado, e a verdade non sei como se chama en español, pero allí temos o que a mí máis me gusta, que é a merluza, que é o que máis me recorda a meu país. Por que? Porque meu padre era mariño, el traía moita merluza e cociñaba moi ben o peixe, e sobre todo a merluza galega era exquisita. Non quisete quedar ali seguindo a tradición, home. De ser mariñeiro, no. A mí mareame un poquinho a mar, a mí gustame máis bailar. Vamos a ver a como está a merluza. Está 2000 pesos a merluza, eso son máis ou menos casi 3 euros. A ver o marisco. Está bastante económico. Ahora vamos a ver marisco. Gracias. Bueno. Bueno, non esqueizades que estamos no Pacífico e estos son os maravillosos produtos que dá este mar. Aquí temos o que nosotros coñecemos, que aquí chamase choritos, as almejas, este é o marisco. Carai, vaya mesillón. Do grande, pero hai no máis grande que se chama marisco zapato, que é deste porte. Esto que é tan raro. E isto chamase piure. Pero aquí o caballero nos vai decir como se prepara isto. Hola. Este é es el piure, que é como un coral. Tiene toda la forma del coral. Y este debe ser uno de los mariscos que nosotros tenemos en Chile, que del 100% de los chilenos, el 70% lo adora y el 30% no lo puede ver. Okay, porque realmente a yodo. Yodo puro y duro. Yodo mal. Puro mal. Esto realmente, si uno se come un plato de esto, sin exagerar, baila 2 días seguidos. Y si no, se parte acá, se saca la tetilla, que es esta. Sí, ya el olor. Ese. Al olor, al olor. Sí. Es un poco como percebe, ¿eh? Sí. Muchas gracias. Muchas gracias, muy amable. Que vaya muy bien. Chao. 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 Hola, ¿qué tal, amigos? ¿Cómo están ustedes? De aquí, de Santiago de Chile, Mercado Central. Queremos dedicar una canción chilena para todos nuestros amigos de España y especialmente para el programa Galegos do Mundo. Y dice así, compadre. Y nos fuimos. Bueno, é hora dun aperitivo. E vamos a tomar un aperitivo que se chama Pisco Sour aquí, donde Augusto, con nuestro amigo Christopher. Hola, hola. Que nos vai enseñar como se prepara o famoso Pisco Sour. Como aperitivo, ¿no? Como aperitivo. Bueno, mira, yo te explico un poco. Esto tiene, le voy a echar hielo, la clara del huevo solamente. Con un huevo está bien. Pisco. Un poquito más. Nosotros trabajamos en jarabe de goma. Ah, ya. En vez de azúcar flor lo usamos aquí líquida. ¿Ya? Y limón de pica. Que es lo que nosotros más usamos en realidad.
¿O pisco qué? ¿Como un aguardente? Como un aguardente, como no es aguardente, pero con un poquillo más oloroso, como más, un sabor más dulce. Mira qué textura más curiosa. Tiene una textura, queda como espumoso. Ah, ya. Bien, vamos a brindar. ¿A tu salud? Salud. Salud, galegos no mundo. Bueno, gustó vos al mercado. Sí. Bueno, ahora voy a hacer unas cocinas mías y vémonos luego en la miña casa. ¿Okay? Venga, hasta luego. Hasta luego. Chao. Hoy la noche está cayendo. Bienvenidos a mi casa. Pasade. Vamos. ¿Cuántas fotos? Aquí sí. Tenemos un montón de fotos. Bueno, esta parte de mi familia, como somos 11 hermanos. ¿11 hermanos? Sí. Aquí somos de pequeño. Esta es mi moa, en Mogor, con sus hermanos. Claro, que tu padre era mariño, ¿no? Mi padre era mariño. Claro, sí. Cuando volvía. Entonces, obvio. ¿O qué pasa siempre? No había televisión tampoco. Ni computadores, ni ordenadores. Esta parte de la familia de mi compañero de piso, increíblemente nada disto se movió en un terremoto de 2010. ¿Estabas aquí? Claro. Estaba acá, aquí mismo, sentado. ¿Ahí? Aquí. ¿Qué pasó? Esta lámpara empezó a moverse primero lentamente. Yo empecé a aplaudir. ¡Ay, un temblor! ¡Ah! Porque nunca había sentido ningún. Y de repente, la cosa empezó a moverse muchísimo más y esta casa crujía. Entonces, o mi compañero, José, abrió a dos puertas, o sea, este movimiento. Porque las puertas hay que abrirlas para que nos encaixen. Claro. Lo primero que te enseña, esta y esta. ¿Esa esa rueda? Porque empezó a temblar demasiado, moito movimiento, entonces dijo, fuera. Y nos pusimos acá. Entonces, todo esto son locales de copas y todo. Entonces, toda la gente salía corriendo de miedo y o piso movíase, entonces un baila sin darse cuenta. Qué barbaridad. ¿Ah? Y a pared móvese hacia adelante y hacia atrás, en tres dimensiones. Por eso la grieta esa de ahí. Esa grieta pertenece al terremoto. Pero increíblemente en esta casa solo se cae una cosa. Increíble. Que un muñequiño, un gatiño, como chino, sí. Es único, porque yo pensé que la casa desaparecía. Este es uno de los barrios más animados de Santiago de Chile en estos momentos. Vamos a entrar en el patio Bellavista. Este sitio es recuperado, hace 4 o 5 años. En este momento es top en Santiago de Chile. A mí es uno de los barrios, el patio, este concretamente, que más me gusta de Santiago. Bueno, ahora voy a presentar un bar, restaurante que se llama Cachapaz, donde se hace música en directo. Por ejemplo, se puede hacer un espectáculo de flamenco. Ahora, en una música en directo, siempre se hacen espectáculos. Es un bar-restaurante. Teatro. Écheme y llegue hasta el borde de la copa de la paz. Galegos do mundo. Bienvenidos a Santiago de Chile. Antonio, ¿vas a volver a Galicia? Bueno, espero volver este año, no me es de suyo. Aproveito a cámara, si me permites, para decirle a mi familia, de acá a unos meses nos vemos. Isto es Galegos no mundo, Santiago de Chile. Me quedo acá, me despido de vos. Chao. Chao. A actriz Cristina Pascual traballou en varias series da Galega e tamén pasou unha longa temporada en Madrid. Hai 6 anos veu a Santiago de Chile facer unha película e gustoulle tanto a cidade que máis tarde decidiu probar sorte e establecerse aquí. ¡Cristina! ¡Hola! ¡Benvidos a Santiago! De Chile. Chámome Cristina Pascual, son de Maceda, son actriz, directora, levo un ano e medio aquí, traballo aquí, no Estado Español, facendo a xestión cultural. Vinde, que vos enseño o meu lugar de traballo. O Estadio Español é unha institución española que fundouse no ano 50, fundou un pamplonica, a xente que está aquí, as 3.500 familias, son socios e son españois ou descendentes de españois ou netos de españois ou amigos de españois. Con moito carto, non? Porque as instalacións... Sí, con bastante carto. E ti como acabas aquí?
Pois a través da Embaixada Española, porque eu coñecín ali a secretaria do embaixador, a Sonia Moedo, que é de Fornelos de Montes, por certo, e xa coñeceredes. Ela díxome que estaba vacante este posto. Non sei, había tempo xa que quería cambiar un pouco e pasarme a outro lado. Entón, estiven tamén dirixindo aquí, pero como que notei que era o tempo de facer un cambio máis grande. E gústame moito. Realmente. Isto foi un cruceiro. Isto é un cruceiro. É que foi aquí. Pois isto foi un regalo da Xunta do ano 2000. Hai galegos aquí, entón. Hai moitos galegos, hai tamén hai moitos asturianos, moitos rioxanos. É moi curioso estar no outro hemisferio, pero aínda así poder recordar a túa terra tan lexos, tan lonxe. Bueno, pois deixamos de traballar e vémonos mañán e ensínanos algo máis. Perfecto. De Santiago. Sí, mañán xa veredes outra parte do meu Santiago, de Chile. Galegos no mundo, felices por estar aquí en Chile. Un abrazo. Hola, buen día. ¿Qué fas? A ver, Cristina. Buenos días. Estou no outro Chile, que creo que é o que máis me gusta. Estou en clases de batería co gran Felipe Hinojosa. Hola, Felipe. Mucho gusto. E por que batería? Bueno, eu xa bailaba claqué. A min o da percusión é... Non sei por qué. Bueno, tamén, cando era pequena, tocaba o piano. A música, eu sempre estivemos aí. Eu non podo vivir sen música. E de repente, estando aquí, sempre quixen tocar a batería. Eso quere dicir que vas a abandonar as túas outras carreiras profesionais, dirección... Non, todo suma, sempre. Non sei se isto ten algunha finalidade. De momento non, pero nunca se sabe. Gracias. Entonces, ¿cuándo nos vemos? Pues se nos acaba el mundo la próxima semana. Genial. Sí. Chao, vas a ver. Felipe. Chao. Chao. Muy bien, un gusto. Gracias. Chao. Ahora vamos a un dos meus sitios favoritos de Santiago, que é o Bocanari, que é unha vinoteca, e aquí podemos ver que nos 4000 kilómetros que ten Chile, todos estes valles son valles vinícolas. Ben, quedei aquí con Caterín, que nos vai ensinar un poquinho máis dos vinos chilenos. Hola, Caterín. Hola. ¿Cómo estás? Muy bien. Mira, acá tenemos uno de los vuelos que son degustaciones temáticas que tenemos en Bocanari. Uh-huh. Acá, por ejemplo, tenemos el vuelo de mar a cordillera y tiene un sentido bien pedagógico. O sea, la idea es mostrar cuáles son las expresiones que existen en el vino en Chile. Por ejemplo, acá, como Valle Costero, tenemos un Sauvignon Blanc del Valle de Leida, que es el valle más costero de Chile, más cercano. El segundo sería un Cabernet Sauvignon. El 30% de nuestra producción en Chile es Cabernet Sauvignon. Y el último vino sería un Syrah. Para mí el Syrah es un poco la nueva estrella de Chile, en el sentido de que probablemente no es tan importante en relación a la producción en volumen, pero sí, últimamente, los últimos 5 o 6 años, se han hecho muy buenos Syrah en Chile. Sí. Meña. Muchas gracias, Caterín, por explicaciones. Salud. Salud. Saludes. Moi cerquiña do Bocanari está un dos meus edificios favoritos e lugares culturais favoritos de Santiago, que é o Centro Cultural Gabriela Mistral. Este centro fixo Allende nun principio para unha feira de comercio e desarrollo. Como non chegaban a fecha, pediu o povo que axudara, todo Santiago gratis, que as súas mans fixo en 270 días. Despois de iso chegou Pinochet e pasou a ser sede do Ministerio
bueno, parte dun ministerio, da parte legislativa dun ministerio. E despois diso ou un incendio, e despois do incendio Bachelet recuperou uno novamente para ser centro cultural e chamou uno como chamara Allende, Centro Cultural Gabriela Mistral. E agora quero vos presentar a miña primeira amiga en Santiago de Chile, que é galega, por suposto. Sonia. Hola. Hola. Esta é Sonia. Que tal? Moi ben. Esta é a miña familia, meus pais, que me acaban de chegar a Chile fai unha semana. Viñeron verte? Viñeron a verme, despois de 10 anos. Como se chaman? A ver. Eu chamo Estrella. Eu Manuel. Entón, sobrevoaron o Atlántico, cantos quilómetros hai? 14.000. 14.000 quilómetros para ver a filla e a neta. A filla e a neta. A neta. Como te chamas? É o máis importante. Hola. Ah? Como te chamas? Antía. Entón pisa botas as raíces aquí, polo que vexo. Ai, eu espero que non. Eu espero volver algún día. Ahora te lo difícil. Porque, ai, a ver, a parella é daqui ou é dala? Non, é daqui. Bueno, entón. Bueno, pero igual a esperanza é o último que se perde, filla. Fixemos unha páxina onde damos información, sí. E axudamos a toda a xente que está vindo para aquí, porque hai moita. Eu cando vim fai 10 anos non tiven esa axuda. Entonces foi así como, que pasa así? E con, claro, Cristina, pois, dixemos, vamos. Contaste eso que se viu un centro galego online. Online, máis ou menos, porque non había. Bueno, pois nada, mentre esteas aquí, que ser moi feliz. Ustedes pasen o ben. Gracias. E un saludo para San Adrián de Calvo. Un saludo para todos, para os veciños todos de Calvo. Pois agora, para rematar a festa, imos a miña casa. ¿Os parece? Vale. Sí? Ben. Chao, hasta luego. Ben, esta é a parte de arriba do edificio onde vivo. É a azotea. Eu vivo nun departamento pequeno, pero a sorte que teño é de ter este espectáculo que podo acceder cando quero. Entón, aí tedes a cordillera, que maravillosa. E se vedes un poquinho máis alí, está o edificio máis alto de Sudamérica. E despois está o Cerro de San Cristóbal, que a min encántame. Este barrio chamase Providencia. Este barrio que vedes todo así, baixiño e tal, chamase Providencia. E despois o centro estaría ali, onde están os edificios altos, estaría ali. Mais ou menos. Cristina, podes decir que fixeche las Américas. Bueno, podes decir que tiven moita sorte con esta casa. É a verdade. Sí, estou moi contenta. Mete aí os pernauga para despedirte, sí, muller. Por favor. Porque ti de momento quedarás aquí, non? Sí. A ver quen se desprende desta casa. Non, eu quedo. Cristina, eu quedaba aquí cos pés na auga contigo, pero teño que seguir buscando galegos. Nada, pois eu quedo aquí, que queres que che diga? Gracias, foi un placer. Chao, Mico. Chao. Valparaíso é coñecida como o Porto de Santiago. Alí está tamén a sede do Congreso Nacional Chileno. Imos coñecela con Rubén Bravo, un rapaz de Vila García que chegou a este país por amor. Que tal, Rubén? Hola, que tal? Benvidos ao Valparaíso. Son Rubén, son de Vila García, levo aquí un ano e son profesor de filosofía. Onde estamos? Pois agora mesmo estamos na Praza de Souto Mayor de Valparaíso, que é o porto máis importante de Chile. Agora mesmo non é tan importante como antes, porque debido á apertura do Canal de Panamá, o porto de Chile quedou un pouco mermado, porque antes os barcos que tiñan que pasar por Sudamérica paraban obligatoriamente en Valparaíso, pero ca apertura do Canal de Panamá, eso xa se acabou. Este é o porto de Valparaíso. Esta zona está toda dominada por os contenedores que vedes de Hamburgo, porque o porto agora mesmo está xestionado por unha empresa alemana. Bueno, estes carteles están tamén situados por toda a zona costeira, porque cando hai un terremoto pode ser que suceda un tsunami. E se pasa eso, hai que escapar hacia os cerros. De feito, hai rutas por toda a cidade que te mostran o camiño que tens que seguir en caso de amenaza de tsunami. Os cerros que son esos que vemos aí, non? Exacto, ese precisamente é o cerro de Playa Ancha. Todas esas casiñas pequenas que se ven, e da que parece mentira, nunca tuveron ningún problema cos terremotos, non? Desde que están construídas, de fai ao maior 200 anos, e nunca lle pasou nada ninguna. Galegos do mundo, bienvenidos a Valparaíso.
múltiples colores. Tu Valparaíso, puerto principal. Tus mujeres son blancas margaritas. Ahora acá estamos, no pasó 21 de mayo, no cerró artillería. Truxenvos aquí porque hay una vista muy boa de todo Valparaíso, de toda a bahía de Valparaíso. Desde aquí podemos ver todos los cerros de Valparaíso e o plan que continúa hacia o que temos alá enfrente, máis ou menos da mitade a donde están aqueles rañaceos, que parece un pouco unha versión de Benidorm, que é Viña do Mar, que é onde vivo eu coa miña moza dende fai un ano, máis ou menos. Ahora vamos a baixar as escaleiras do Cerro de Artillería e vamos ir hacia o Cerro Alegre para ver unhas das estampas máis típicas de Valparaíso. Al mirarte de playa ancha, lindo puerto, allí se ven las naves al salir y al entrar. El marino te canta esta canción, yo sin ti no vivo, puerto de mi amor. Bueno, pues antes de continuar, íbamos a hacer una pequeña paradiña para tomar una bebida típica de Chile, que es un mote con huesillo. ¿Qué hizo? Bueno, hola, buenas tardes. Un mote con huesillo, por favor. Un mote con huesillo, una bebida tradicional que se utiliza, en la que se utiliza o mote, que es una especie, un cereal, una especie de millo, o que llechaban duraznos, que son como os melocotóns nosos, pero más pequeños y deshidratados. Todo eso mistúrase en un vaso con almíbar. Está bo iso. Moi bo, moi bo. Sí, sí, sí. A ver, prueba. Moi bo. Soy la reina del mote con huesillo. A reina del mote con huesillos. Muy bien. Yo, muy bo, muy bo. Chao. Chao. Hasta luego. Gracias, chao. Este é o Cerro Concepción, é un dos cerros máis míticos de Valparaíso, porque recibe moitísimos turistas, é un dos cerros, como digo, os chilenos máis honderos de Valparaíso. Ten casas do século XIX, moitas casas de tipo colonial. E quen vive aquí? Bueno, este é un cerro que se coñece por a vida, digamos, bohemia, artista da cidade. Hai moitos pintores, moitos escritores. E filósofos hai? Sí, seguro que hai tamén, esos están en todos os lados. E como chegaches aquí? Pois eu cheguei porque coñecín a miña moza en Barcelona, fai un ano. Bueno, ao acabar de estudiar un máster, decidimos vir para cá. E aquí hai traballo de filósofo? Sí, bueno, máis que alá, sin duda, moito máis, pero tampouco é fácil, Traballo de filósofo non é sencillo en ninguna parte do mundo. Rubén, ti faz vida en Valparaíso? Sí, bueno, a verdade é que veño bastante, sobre todo a esta zona, porque hai uns restaurantes bastante bons, algúns pubs tamén moi interesantes, pero realmente onde paso máis tempo é en Viña do Mar, que é onde vivo. E se vos parece, imos hacia lá e presento vos a miña moza tamén. Bueno, pois isto xa é Viña do Mar. Esta é a praia de Acapulco, unha das praias máis famosas de Viña, non porque sexa quizáis a máis fermosa, sino porque a que queda máis céntrica. Entón, desde calquer lado de Viña podes chegar aquí andando nun momentiño. E, evidentemente, é unha das praias de Santiago tamén, porque a praia, digamos, que lle queda máis cerca aos santiaguinos para cando veñen a veranear. Mira, pero vexo moi pouca xente na auga. As praias en Chile son moi frías. Que dís, ¿no? Pero non estamos no Pacífico. Sí, pero hai un fenómeno de correntes submarinas que veñen do polo sur que fan que as augas de Chile sexan moi frías. Máis frías que en Galicia, no, seguro. No creo. Seguro, aseguro. Pois ahora quedamos aquí con a miña moza no Bar di Mare da praia Acapulco e vou a presentar, se chama Liliana. Hola. Hola, ¿qué tal? Liliana. Bueno, yo estuve en Galicia unos meses con él, en la casa de su familia, y son gente muy acogedora, muy amable, se come harto, se come rico. ¿Qué te gustó de comida? ¿Qué me gustó de comida? El pescado. El pescado, sí. Pero aquí hay pescado, ¿no? Ese pescado que era como que se podía comer con las manos, ¿te acuerdas? Rapantes. Eso. Con las manos, con bichos, rapantes. Y qué chilena, como, ¿eh? Que era como, no sé, uno que era como verde, como morrón, morro. Sí, as doradas, seguramente. No, no, hay una verdura. Ah, os pimentos de padrón. Os pimentos de padrón. Sí, eso.
Bueno, ya non dimos un pouco. Pois ora imos a ir a un sitio onde nos está esperando un centro cultural ben especial que eu coñecín ao pouco de chegar aquí. Bueno, tedes que velo. Este edificio da Infantería de Mariña, pero ten unha peculiaridade, é que neste edificio é onde se reúnen o Centro Cultural Amigos de Galicia, que é un centro cultural de Viña do Mar. Casi ningún, ou prácticamente ningún, é galego, sino que son simplemente apasionados da cultura galega. É curiosa porque houve pouco tempo de chegar a Viña, as poucas semanas, paseando un día pola rúa, encontrei uns carteles que poñían exposición de traxes rexionais galegos. E claro, sorprendeume moitísimo, non? Entón, evidentemente, fun ali, sin dudalo. Ali foi onde os coñecín. Bueno, decidín colaborar con eles, compartir con eles, como se di aquí en Chile tamén. E que faz? Bueno, pois o que estaba facendo era dar unha clase de galego como parte dun taller dese centro cultural con Mariana, que era a outra profesora que está ali. Pero é galega, ela? Non, é de Chile. Como dá clases de galego? Porque fala galego moi ben. Por que falas galego, ti? Porque gústame moitísimo. Fon a Santiago de Compostela a estudar nos cursos de verán. Iso, aprendín ali e gústame moitísimo. Vou chorar. Por que? Moi ben. Por que falas moi ben? Oh, gracias. Canto tempo estivete ali? Estive un mes en dúas oportunidades. Sí, oh. E xa falas así? Sí. Pois parabéns, Foi un placer coñecervos a todos. Nada, a seguir difundindo a nosa cultura polo mundo e por Chile. Moi ben. E ti, ata sempre, moita sorte. Moi ben, moitas gracias a vos. Venga, chao. Vémonos. Chao. Juan Carlos deixou o seu traballo de funcionario na Universidade de Santiago para ir detrás dunha chilena. Non só non se arrepinte, senón que se sente o home máis afortunado do mundo. Juan Carlos! Benvidos a Chile! Son Juan Carlos, nacín en Fisterra, levo vivindo en Chile 2 anos, son economista. Ben, estamos na Praza de Armas. Bueno, esta praza, os edificios máis importantes son os que ves en fronte. O municipio de Santiago, onde traballa a miña muller. Ah, sí, de que traballa? É subdirectora de deportes. O outro edificio é o Museo Histórico Nacional e outro é el de Correos. E ao fondo é a catedral. Esta de aquí? Esta de aquí é a Pedro de Valdivia. E ti como chegas aquí á cidade? Eu cheguei por amor. Eu conocí a miña muller en Francia. Ao cabo de ano e medio, pois decidimos casar. Vin definitivamente para aquí. Deduzo que é chilena. É chilena. Unha muller moi agradable. Roubou o meu corazón. E non queda máis remedio que estar con ela o resto que me queda de vida. Complicado. Vamos a entrar no verán e resulta que é as Navidades. Entonces levo 3 anos vivindo aquí e desde logo non me acostumbro a esta situación. Cear el día de Noiteboa en manga corta coa familia non o comprendo, non está dentro da miña cabeza. Pois despois de ver esta actuación entrou o meu apetito e vamos agora a xantar un plato típico chileno e aí os presento a miña muller. Hola, mi vida. Hola. Este sitio se chama Delicias de Quiligüe. É como veis
un restaurante típico de campo, pero en plena cidade. Bueno, Mireia, él falou maravillas de ti. Eu quero saber como coñeciches ti a él. Voy a hablar en castellano. Nos presentó mi hija en Francia. Nos conocimos en Francia porque mi hija estaba haciendo su doctorado allá. Y ella fue la que nos presentó y yo estaba muy enferma, tenía cálculos renales y él me cambió la vida y gracias a él me mejoré en ese... Y después siguió nuestro amor acá en Chile. Trouxéchelo para Chile. Tróxeme. Gracias a Dios. Esto es un arrollado guaso. Consiste más o menos como una especie de carne cocida de cerdo con menudencias enroscada con un cordel y cocida. ¿Yo qué le va por fuera? ¿Qué es? Es el cuero del cerdo. Este es un plato típico de chileno que se come mucho, sobre todo en el invierno. Y además con el puré picante. Esta es la empanada chilena, es típica, es un plato típico de acá. Sobre todo se consume mucho en el mes de la patria, en septiembre. ¿Tú estuviste en Galicia? Sí, he ido dos veces y realmente soy una enamorada de Galicia. Me siento una gallega. Además porque yo nací en el sur de Chile y realmente el paisaje es exactamente el mismo. Lo único que no hay son volcanes y terremotos. Bueno, pues que aproveite. Muchas gracias. Muy bien, muchas gracias. Aquí entre los cerros tuve amigos, entre bombas de humo eran hermanos. Aquí yo tuve más de cuatro cosas que siempre he deseado. Estamos nunha institución en Chile, non? Efectivamente, este é o famoso Palacio de la Moneda. En él vive o presidente da República, varias secretarías de Estado. Ten algo emblemático porque aquí surgiu o famoso bombardeo del ano 73, cando as Forzas Armadas fixeron acto de presencia, aterrocaron ao presidente Salvador Allende, que logo un pouco máis tarde pues quitouse a vida dentro del. E aquí debaix agora que hai? Bueno, agora gracias a Dios podemos disfrutar de una instalación moderna que es el Centro Cultural de la Moneda, que fue inaugurado el 2006. ¿Qué diferencias notas entre Galicia y aquí en canto a educación, cultura? Uf, enormes, grandísimas. Me quedé muy sorprendido porque las universidades son todas privadas. Mi hija mayor terminó su doctorado en Francia y yo aún te sigo pagando la universidad. O sea, es impresionante. Es como endeudarse en una casa. Por ejemplo, una estancia de 4 meses en un hospital suponía alrededor de 50.000 euros. Claro, tens que ter un seguro privado, senón non podes, es decir, morrerías porque non hai xente que poida pagar esa cifra. Este é o Cerro Santa Lucía. Foi o primer lugar que me trouxo a miña muller cando vin por primeira vez a Chile. É un lugar moi especial para nós. Bueno, muy especial porque yo estaba trabajando y para mostrarle la ciudad me escapé de mi trabajo, pesqué la cámara y me vine con él como una turista más. Como una adolescente enamorada. Oye, es además un lugar precioso. Si ves allí al fondo está la cordillera de los Andes. ¿Estás contento aquí? Estoy más que contento, estoy muy, muy feliz, muy ledo de estar con la miña mujer. ¿En qué trabajas aquí? Traballo nunha empresa que se dedica a control e servicio aos municipios de disposición final de residuos. E antes que facías? Antes era funcionario sigo sendo funcionario de carreira da Universidade de Santiago, en excedencia, e era xefe de asuntos económicos na Facultade de Ciencias en Lugo. Por certo, un saúdo para mis compañeros de traballo. Imos ao tope de todo, do cerro. Imos aló. Te recuerdo, Amanda, la calle mojada.
corriendo a la fábrica donde trabajaba Manuel. Bueno, pues hasta aquí llegó Pedro de Valdivia. Fixouse no Novalle e quiso fundar a cidade de Santiago, desde a Praza de Armas onde estuvimos esta mañá. A verdade é que Santiago está nun enclave increíble. É espectacular. Bueno, foi un placer coñecervos e ata sempre, vale? E igualmente. Hasta siempre. Chao, chicos. Chao. Chao. Saludo. Galegos no mundos, bienvenidos a Valparaíso. No, le pones ese al mundo. Ah, digo mundo. No, galegos no mundo. Ah. Galegos no mundo, bienvenidos a Chile. Galegos no mundo, bienvenidos a Valparaíso. De aquí del Parque Metropolitano a Galegos del Mundo. Este año le pediría a toditas las naciones que olviden las ambiciones, que agalúen las conciencias, porque esta tierra es herencia de nuevas generaciones.